Ola, Pelouro, que tal? Bueno, pois dicirche unha cousa respecto do queixo galego. Hai moitos queixos galegos. Hai un en concreto que pode chegar a humedecer a masa e demais. É o queixo de vaca do Cebreiro, se non me equivoco. Que é un poquinho hoxe tal, é máis ben como queixo fresco, vale? Entón, ten algo de humidade, conserva como se chama, o soro do leite, que é unha das cousas que dá esa humidade, pero bueno, para outras cousas está mellor. Pero, igual, pois, é un certo queixo galego que te refires. Tipo Arzulloa, tipo, bueno, hai moitos tipos, non só esa, hai que sei o San Simón, que sei o Tetía, que sei deceas, polo menos. Eu penso que hai deceas, como mínimo. Entón, sí, ese queixo galego que mostras na pantalla, sí, é un truco para que non saia húmido, pero hai que ter en conta que hai moitísimos máis tipos de queixos en Galiza e algúns fan o mismo que a mozzarella. Un saúdo.